Para min, o pensamento primeiro é algo transversal que debería ser interdisciplinar tamén, e que ten unha importancia crucial. Para min a filosofía sempre está vinculada a unha ollada crítica, a un cuestionar o dado, cuestionar incluso o posible, non? Porque o posible, o factible é algo que xa ven cunhas premisas predeterminadas. Entón, nese sentido, sí, pensar é unha forma de vida, de plantear, de repensar todas as nosas realidades. Sempre defendo esa armonía entre o que é a teoría e a práctica. Para min non se poden concibir de forma separada. Non só a teoría ten que nutrir a práctica, senón que a práctica tamén se ten que entrelazar totalmente coa teoría, non? Entón, tampouco quero dicir caer un pouco no tópico de nos tempos que corren, cunha mirada un pouco catastrofista, o pensamento é máis necesario que nunca. O pensamento sempre só foi necesario, sempre está presente, pero obviamente pois é unha arma, é unha ferramenta para cuestionar críticamente todo, non? Unha crítica despiadada a todo existente, que dicía Marx. Para min o poder, seguindo un pouco as nocións de Foucault, non podemos identificar unha natureza, unha esencia do poder. O poder non é nada máis que a súa propia tendencia, non? O movemento que o mantén e que o enfoca cara a un fin determinado, cara a un obxectivo determinado. Claro, o poder hexemónico, o poder que domina no sistema socioeconómico no que vivimos, ten como obxectivo sobrevivir e, por tanto, perpetuar este estado de cousas. É un estado de cousas que, obviamente, se basea nesa acumulación da plusvalía, e para conseguir ese crecemento irrefleable do capital, a productividade é o eixe central. Por tanto, é un poder que vai fomentar a productividade e vai convertir a productividade nalgo que traspasa as esferas do meramente económico e que vai inundar todo o social, todo o cultural, o lúdico, para instituir un suxeito, un individuo que teña interiorizado unha serie de dinámicas da productividade e que é a forma máis fácil de conseguir esa perpetuación da productividade e que o individuo viva toda a súa vida dende a productividade e nunca cuestione que outras formas de vida son posibles, non? Sí, o punto central é que o poder nas sociedades actuais, que xa non son sociedades onde podamos localizar un poder soberano, un poder disciplinador, que se exerce de algún modo, desa forma vertical, de arriba para baixo, que subxugue os individuos dunha forma clara e visible, con esas violencias tan brutais, pero tamén tan toscas, tan imperfectas. O poder da actualidade é un poder que se estende en rede, que o inunda todo e que está oculto, entrelazado no que nos somos, porque o poder, o sistema no que vivimos, as reglas deste sistema tamén definen quen somos, definen a nosa identidade. E por iso é inxenuo, o máis perigoso que podes facer é non nomear o poder, non recoñecer que o propio poder está dentro de ti e que hai aí unhas dinámicas, unhas constitucións, uns condicionamentos, digo, ás veces o capitalismo é a nosa condición de posibilidade e o peor que podemos facer é pensarnos libres. Por tanto, este novo poder
actúa dun xeito moito máis vigilante, predice as resistencias, predice as súas propias gretas, e por iso é un poder que necesita saber, que necesita coñecer. Estamos na era da información, non? Temos unha cantidade de datos que permite que o poder se converta casi nun adiviño do futuro que poida anticipar, e que incluso cando hai espazos de resistencia ao poder, que o poder saiba engoler esas resistencias e aproveitalas, non só neutralizalas, senón aproveitalas para enriquecerse e para medrar. Por iso, para evitar que iso ocorra, non? Que movementos a priori revolucionarios, dende o feminismo ata o ecoloxismo, o que temos que ter moi claro en que marco estamos xogando, nunca esquecer o taboleiro do xogo, nunca esquecer que o poder vai estar aí. E non significa que teñamos que vivir nun medo constante, senón nunha conciencia, nunha actitude consciente acerca de esos dos condicionamentos do noso tempo. Este poder actual, que bueno, podemos chamalo psicopoder, ¿no? Porque o que vai facer con a instauración do neoliberalismo, o que vai ocorrer é que se vai conseguir que esa interiorización das dinámicas por parte do individuo sexa tal que xa non sexa necesario un órgano, ou en todo caso estamos perdendo a importancia das institucións fronte á autorregulación, o autocontrol que os propios individuos establecen. En ese mecanismo de autocontrol, pois a culpa xoga un papel principal. Cando non somos productivos, cando non seguimos esas dinámicas que son impostas, pero que tamén son nosas na medida que as bebemos e que as integramos, cando non somos productivos aparece a culpa, aparece ese sentimento de realización persoal, de fracaso, parece que temos que seguir sempre unhas expectativas, pero agora xa non son as expectativas dunha figura autoritaria, senón que a propia figura autoritaria, o propio amo, somos nós. A peor exixencia é a que nós mesmos nos impoñemos, non? Entonces, analizar toda esa transición dos mecanismos do poder, do funcionamento actual do poder, para mí é clave para o que mencionaba anteriormente, para poder realizar unha análise crítica e acertada das nosas sociedades e non caer nun pesimismo terrible, senón entender non o síntoma, pero a causa. E, por tanto, igual de negativo, ao meu parecer, é a hora de iluminar todas estas relacións do poder e caer nunha idealización do mesmo, esos discursos enaltecedores do capitalismo que xa son moi banais, non? Como caer nunha demonización total do poder. Porque a miúdo esa actitude demonizadora nos impide comprender como opera o poder, e seguimos contribuindo a que se agoche a súa invisibilidade. Esa invisibilidade é o principal obstáculo a poder combatir, o poder adaptarnos a él e despois dunha forma mentirosa, dunha forma traidora, expandir os espazos de resistencia dende o mesmo poder, non? Porque realmente o poder nunca pode existir sen a resistencia, xa hai esa dinámica de opostos, esa fluctuación que é o que permite o seu mesmo devir. Entón, onde hai poder tamén hai resistencia. Por sair un pouco máis da abstracción, no caso das redes sociais é común, de novo, este discurso catastrofista, este discurso demonizador de que son un espazo onde están máis que nunca presentes os valores neoliberais,
toda esta idea do home emprendedor, do individuo empresa, da liberdade persoal, da realización persoal a través do productivo, a través da autoexixencia, pero que as redes sociais, a igual que son espazos de poder e que teñen esas constricións que están dictadas pola lógica dominante, constricións que, por outra parte, imos encontrar en todos os ámbitos da nosa vida, tamén son espazos onde poden xurdir esas resistencias traidoras co poder e que nos conecten entre nós. No que concirne máis o proxecto que eu quero desenvolver, que estou a desenvolver nas residencias, parte un pouco dunha necesidade persoal, pero que se ten que politizar e que se ten que atopar eses nexos de unión con outras vivencias. Eu penso que é unha vivencia bastante compartida, sobre todo na mocidade da actualidade. É un pouco analizar en que dinámica do poder precisamente se encadra todo este ascenso dos problemas de saúde mental, porque vivimos nesta época onde parece que a depresión e a ansiedade pois cada vez son unha problemática maior. E para min todo responde tamén precisamente a cuestión de ser incapaces de nomear o problema, porque o problema, ese poder, está tan oculto, ¿no? Tan diversificado. Entón, a ansiedade ao fin e ao cabo é tamén un medo a errar, esa anticipación constante, esa interiorización dunha autoevaluación que nos exixe examinalo todo para detectar se pode haber algún erro, algún punto de fuga, e que realmente a mentalidade do poder que nos temos interiorizado, non? Entón, pois, analizar como a ciencia, e máis especialmente as disciplinas psicomédicas, que tan presentes están na actualidade, porque cada vez é maior o número de persoas que empezan psicoterapias, etc. Cal é a raíz de todas estas terapias? Como se está enfocando iso, por exemplo, os problemas depresivos? Estamos sobre-recetando psicofármacos, estamos apuntando que o problema é unha desregulación nos niveis de serotonina do cerebro, cando iso simplemente é unha manifestación corporal de unha problemática subxacente, non? E, bueno, hai aquí moitas liñas de investigación, dende ese autocontrol dos corpos a como realmente os problemas de saúde mental e cando ese modelo de máquica na que nos intenta impoñer, non? Tamén con esa disociación entre a mente e o corpo. A min faime moita gracia que, efectivamente, dende o discurso científico, parece que cada vez tendemos máis a desconfiar, recear de todo o corporal ao teu punto de que, bueno, que se instaurou unha cousa que a mí me parece ata graciosa, a idea de que, por exemplo, non nos podemos fiar agora, aparentemente, do mecanismo da sede, que é un mecanismo que nos ven acompañando dende toda a historia, e temos que beber 2 litros de auga diarios. Despois temos que consumir X cantidades de calorías, dependendo do... Bueno, parece que é unha mecanización de todo, que incluso a relación máis espontánea do noso corpo, como automatizamos tanto, como a racionalizamos tanto, pero onde está razón dominante, esta razón productiva, todo responde a unha autoxestión exagerada que busca unha optimización da nosa productividade, unha optimización tamén do noso tempo, non? Penso que non sabemos descansar, porque vemos o descanso sempre como unha recarga de baterías para volver a rendir, que o noso lecer cada vez é menos un lecer
improdutivo é cada vez máis un lecer productivo, que vemos o coñecemento incluso como unha acumulación, como un perfeccionamento, unha optimización, unha eficacia, todo fragmentado, todo clasificado. Estamos literalmente adoptando toda a lógica empresarial, toda a lógica de productividade, incluso as nosas relacións afectivas e as nosas relacións interpersoais. Porque a ideoloxía dominante que está funcionando en todas partes. Por iso poñerlle nome é o primeiro paso para detectar onde están as mans do poder que ás veces non vemos. Ese é un pouco todo ese horizonte que eu abro no meu proxecto e que está aberto pois, a novas cuestións, a novos cuestionamentos. Tamén é un autocuestionamento, non? Pero non dende a culpabilidade. Para min, o primeiro paso para liberarse da culpa é o que xa comentei antes. Nomear o sistema, reconducir esa culpa, entender que esa culpa é de alguna maneira rabia enclaustrada, non? É un sentimento, un malestar quizáis inefable, que intenta buscar a orixe, intenta buscar a raíz dese malestar e non a atopa. Entón, chega á conclusión que o problema está en min, non? Pretendían que fose unha máquina e de algún modo estragueime, fui incapaz de seguir o prototipo que me dictaban, entón, pois son un fracasado, etc. Aí é onde aparece a culpa, pero cando a culpa é demasiado grande, iso é, para min, unha greta do poder, porque, claro, o poder quere buscar un equilibrio cunha culpa que sexa mobilizadora da mellora, que leve a unha optimización do individuo, sí, que desvíe a atención tamén do capitalismo, que non poida sinalar ao poder como culpable, pero, sobre todo, que sexa unha culpa mobilizadora e que leve a maior productividade. Pero por iso digo que é erróneo pensar que o poder é perfecto. O poder non é perfecto, o poder xa é unha posición, no mesmo poder tamén é resistencia. Entón, os problemas de saúde mental para min son eses erros do poder, precisamente. Cando hai individuos que interiorizan a lógica dominante en vez diso ser un motor para seguir producindo, entran nun estado de bloqueo, nunha conxelación. E entón aí aparece a psicoloxía como a salvadora, para volver a reinsertar estes individuos que se pasaron de voltas na liña productiva. Entón aí é curioso porque a psicoloxía, a terapia cognitivo-conductual, que é a corrente máis habitual, non pode descubrir o poder, non pode desmantelar todo o entramado. Entón o que vai facer é intentar convencer ao individuo que a ameaza non é real, que se o teu corpo está reaccionando con síntomas de ansiedade, que é un mecanismo biolóxico ancestral, é porque está estropeado, non? Seguimos con esa culpabilización do individuo, responsabilización do individuo e nunca do sistema, que é a clave para unha despolitización total da saúde mental, que, por outra parte, un inciso que tamén introduzo eu, saúde mental xa por si é un concepto que non me gusta, porque implica que hai unha saúde mental indisociable da corporal. Pero, bueno, dende logo sí que esa alma, esa psique moldeada polo capitalismo que se pasou de raya. Entón, a terapia cognitivo-conductual, o seu enfoque é precisamente insistir en que, mira, na realidade non hai nada, es ti que estás interpretando cousas que non hai, aprende a que as cousas te afecten de outra maneira. Entón, é curioso porque lía tamén
que o que en principio era un parche para reinsertar na productividade, que era os psicofármacos, non? Porque ás veces xa nin sequera se intenta este autoconvencemento verbal do individuo, senón que directamente operando na consecuencia e non na causa, que nestes desregulacións dos niveis de serotonina pois, se induce aí unha sustancia, regulamos os neurotransmisores para convencer o corpo de que todo está ben, xa non intentamos ni sequera convencer a mente. En todo este proceso, o capitalismo agora mesmo xa está empregando os psicofármacos como unha anticipación ao problema, é dicir, xa deixaron de ser parche e poden ser unha droga que estimule a propia productividade. Estáse receitando este tipo de drogas a individuos que ni sequera chegaron a estragarse. Antes de que se estraguen, para previr que se estraguen ou para optimizar o seu rendemento, a mínima tristeza, a mínima sensación de desconsolo, non vai a ser que derivemos nun individuo improductivo máis. Vamos a reencauzar os neurotransmisores para previr este problema. Entón, para liberar a culpa, o que hai que facer é transformala en rabia. Para mí esa sería a clave principal, nunha rabia que a veces é liberadora tamén, ¿no? Porque liberarnos deste peso e entender que non somos nós os que estamos estragados, senón que hai algo ali fora que non está funcionando, porque nunha sociedade onde eu cheguei a pronunciar esta frase, agora arrepíntome, claro, pero bueno, todo é un proceso. Bueno, es que todo el mundo debería ir al psicólogo. Nunha sociedade na que todo o mundo está enfermo, na que todo o mundo necesita un guía espiritual para aprender a vivir, igual o problema é que a sociedade é a que está enferma, non? A importancia da teoría como maneira de identificar todo isto, comprendelo, porque igual que un dos potenciais do poder é precisamente ese saber, esa comprensión que lle permite entender as súas propias debilidades e contrarrestalas, pois nós temos que entender tamén as nosas propias debilidades e apuntar a resistencia da forma máis intelixente, máis seductora posible, exactamente como fai o poder, non? Atacando un pouco coas súas propias ferramentas, e para politizar esa rabia fundamental é organizarse, crear espazos, falar, debater, transmitir, berrar, pero ter sempre moi claro cal é o inimigo principal, porque así como é fundamental na construción dun suxeito colectivo integrar todas as diferencias, integrar todas as diversidades, ter claro cal é o tronco común, cal é o problema real ao que nos enfrontamos, non? Non quere dicir que as outras problemáticas non poidan estar incluídas nesta, pero non podemos caer na trampa desta diversificación total do poder. Tampouco podemos caer na trampa de illar as distintas problemáticas e consideralas pois asuntos que se teñen que tratar separadamente ou incluso estas teorías dos opresipuntos, ¿no? Mujer más negra, más indigente, distintas opresiones separadas, distintos sistemas, uno se llama patriarcado, otro se llama no sé qué. Esas son as distintas caras do poder que ao final fan que sexamos incapaces de identificar que é o que está pasando, cal é o motor de todo isto, se o motor é precisamente esa productividade, ese capital. Entón, sí, efectivamente, a organización parte dende parte da familia, parte dos amigos, parte dos reductos máis pequenos onde podemos empezar a influenciar
non creo que debamos ter receo a hora de empregar todos os medios que estean na nosa conta para plantarlle cara a este poder. Creo que as redes sociais, por exemplo, que dicía antes, sí, poden ser tamén unha ferramenta superútil para chegar a máis xente. Sempre que teñamos ben consciente, pois, que todo tabaleiro onde nos movamos, incluído pois o que creemos tan identitariamente noso, é un tabuleiro que xa está codificado nunha linguaxe que é unha linguaxe hexemónica. Entonces, o que ocorre moitas veces é que durante o proceso se perde conciencia destes condicionamentos e aí cando pensamos que temos acabado a liberdade, aí é cando realmente temos sido seducidos de volta polo poder. Entón, manter esa conciencia clara en todos os aspectos da nosa vida e empezar a mobilizarnos na medida das nosas posibilidades, desprazando a responsabilización do propio individuo sempre ao sistema, ao capitalismo. Penso que o pensar tamén pertence ao espazo da creación, por suposto, e que ademais a reflexión crítica para min tamén ten que estar na base dunha arte que pretenda ser verdadeiramente consciente, verdadeiramente innovadora, unha arte en certo sentido revolucionaria, non? A parte, paréceme que as residencias de pensamento poden servir como estimulantes para outras residencias, de aí pois o interese de crear un espazo compartido entre distintos creadores de distintos ámbitos que se nutran entre sí e que o pensar que ao final está en todas as artes pois tome distintas formas, se conecte e que non tendamos a unha compartimentación que non reflexa o que é a fluidez da nosa mente e do noso corpo. Entón, sí, o pensar é moitas veces esquecido en este tipo de proxectos, de residencias, pero penso que ten un papel clave de dinamización, de avivecer a arte, facer que a arte volva sobre si mesma e se cuestione tamén, non? Que, bueno, o pensamento final tamén ten unha parte estética importante. A propia escritura, o proceso de transmisión, a propia forma en si mesma xa ideolóxica, non? Así que sí, pareceme unha iniciativa moi importante introducir a cuestión da filosofía en todos os ámbitos, tamén no ámbito das residencias e no ámbito da creación.